Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Benvidos a unha edición máis de Minutos de Xogo. Hoxe venres día 5 de decembro. A continuación repasaremos o que dou de si esta semana deportiva, mirando cara a resultados, cara a crónicas dos nosos deportistas e dos nosos equipos, e mirando tamén cara a previsións, cara ao deporte que está por chegar na nosa cidade. Unha desas citas é o Memorial Adolfo Ross, esa media maratón a Volta á Ría, que foi presentada de xeito oficial no Concello de Ferrol. A nosa cidade este ano é punto de saída, punto de chegada desta cita emblemática. Miraremos tamén cara ao rugby Ferrol, que neste caso non puido celebrar un triunfo, primeira derrota da tempada para o equipo branquiazul, ante o que era o outro líder da categoría, os ingleses de Vila García. Iremos cara á piscina para dar a última hora da natación e do waterpolo. Repasaremos resultados de fútbol 8 femenino e, por suposto, nos meteremos na xenda desta fin de semana. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que, sin máis, comezamos. E o luns, o dicíamos, aberto xa o prazo de inscripción para a Volta á Ría, para o Memorial Adolfo Ross, e hoxe ampliamos información con todos os detalles con esa rolda de prensa oficial que tivo lugar onte no Concello de Ferrol, coa presenza do alcalde departamental, de concelleiros dos diferentes concellos que colaboran nesta organización e do presidente da Federación Galega de Atletismo. Unha cita emblemática que aspira a xuntar a preto de 1.500 deportistas son a cita absoluta, que tamén hai de categorías menores, de idades, de franxas de idade, cos máis pequenos. O domingo 14, a partires das 10 da mañá, na Praza de España, este Memorial Adolfo Ross, que serve tamén para homenaxear unha figura importante da nosa cidade. Das cada vez máis habituais e variadas carreiras populares que nacen e medran en Ferrol, hai dúas que destacan por riba do resto por tradición. E as dúas están sempre presentes nestas datas de Nadal. Unha en xaneiro, a que leva o nome do patrón da cidade, a San Xao. A outra, en 9 días, é o Memorial Adolfo Ross, a Volta á Ría. Neste caso, son 4 concellos os que unen os seus esforzos para sacar adiante unha media maratón con nome e prestixio dende fai moitos anos. En concreto, 29, que van a ser as edicións que se celebren con esta de 2014. Ferrol, Narón, Fene e Neda, cun turno rotatorio en levar o peso organizativo. Este ano lle toca a Ferrol, e foi no seu concello onde se fixa a presentación oficial da carreira, coa presenza do alcalde, José Manuel Rei Varela, de representantes dos concellos veciños, patrocinadores e o presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos. Non podía faltar tampouco Sabela Ross, a filla de Adolfo, a figura que se homenaxea con este memorial. Falamos de Adolfo Ross, pero quizáis ese é unha figura que non todo mundo coñece. Un exemplo deportivo e vital é que o 18 de agosto de 1985, Ross perdía a vida arrastrado polo mar en Doniños, cando intentaba salvar a vida de varios nenos nunha tráxica xornada na que perderían a vida él e 3 rapaces máis de entre 10 e 12 anos. A nivel deportivo, o karate foi a súa especialidade. 29 anos despois, a cidade continúa a lembrar o seu nome con esta media maratón que une a concellos e esforzos nunha cita consolidada a que os corredores lle teñen un cariño especial. Dende un punto de vista da práctica deportiva, pois satisfacción enorme, porque unha prova xa consolidada no calendario despois de 29 anos, bueno, pois que poida ademais pois congregar a tanta xente que está fundamentalmente pois amosando hábitos saudables, pois é un orgullo para o atletismo galego, é un orgullo, por suposto, tamén para a cidade de Ferrol, e quero, como non, pois, desexar o millor para esta prova, animar a todas as persoas a que tomen parte na mesma, pero, sobre todo, insisto, reflexionar sobre a memoria do que é o nome desta prova, 29 anos do Memorial Adolfo Ross Volta á Ría. Imos cos datos máis técnicos. As inscripcións ata este martes 9 incluído é posible facelo na web www.championshipnorte.com. Neste caso cunha novidade, é unha inscripción gratuita. Vendo como van as cousas e a falta do tirón final, se agarda unha participación de récord, aínda tendo en conta que o feito de ser gratis pode inflar as cifras nun primeiro momento. A retirada de chips e dorsais poderás efectuar o longo do sábado 13, de 4 da tarde a 9 da noite na oficina da Secretaría da Proba na Praza de España, así como o mesmo día, dende as 8 da mañá ata as 9 e media. Eso no que se refira a proba absoluta, a media maratón, que sairá ás 10 da mañá,
pero os máis pequenos terán tamén o seu protagonismo, xa dendas 9:30, coa carreira xuvenil e cadete de 4 km, e despois da saída dos maiores, infantís e benxamins, con distancias adaptadas á súa idade, dentro do circuito ferrolán de carreiras populares e campo a través. O que se trata é de disfrutar dunha maña deportiva, dunha festa do atletismo multitudinaria e para conseguilo se traballa entre todas as partes implicadas. Creo que se hai algo bueno en el deporte non solamente son os beneficios de la práctica del mismo, sino tamén que é capaz de unir. É capaz de unir a diferentes administraciones que se implican en un proyecto como este después de 29 años y es unir tamén a iniciativa privada con la gente, que yo creo que es algo, bueno, pues muy importante. Por lo tanto, el próximo domingo, 14 de diciembre, se celebrará el número 29, la edición número 29 de esta carrera, que discurrirá por los ayuntamientos de Ferrol, Neda, Fene y Narón. Este año le ha tocado a Ferrol ser el centro de este clásico popular. Así pois, algo máis dunha semana para que unha das probas máis representativas, se falamos de correr en Galicia, viva outra nova edición. Deporte e homenaxe se xuntan un ano máis para deixar unha mañá de festa. O domingo 14 é a data, o martes 9 o día límite para inscribirse. O demais xa dependerá dos atletas, que seguro que responden. Nos metemos de cheo xa no apartado de resultados, co que era o partido máis agardado da primeira territorial de rugby, o partido entre o Rugby Ferrol e os ingleses de Vilagarcía, o que era mesmo entre os dous primeiros empatados a puntos. Ese empate se resolveu en favor dos visitantes, os de Vilagarcía, que venceron na Malata por 20-22. Unha mágoa porque os nosos foron durante gran parte o choque por diante no marcador, pero no treito final, entre as expulsións temporais e o facer, o bo facer dos visitantes, o triunfo se escapou. O equipo ferrolán colleita así o seu primeiro tropezo da tempada, pero continúa coa vista posta no primeiro posto. Duelo de titáns, o sábado á tarde no céspede das pistas da Malata. Tras varias xornadas marcándose dende a distancia e demostrando que son os dous equipos máis fortes da primeira autonómica, o Rugby Ferrol e os ingleses de Vilagarcía por fin se viron as caras. E o duelo cumpriu coas expectativas, igualdade, tensión e momentos de rugby de calidade. O malo é que non houbo festa para os locais. Os nosos caeron por un axustado 20-22, e iso que foron dominando no marcador durante gran parte do choque. Nos intres finais, as expulsións temporais e un arreón dos visitantes evitaron que os homes de Paco Usero puidesen manter o liderato, sen esquecer as baixas. A ausencia de Mauro ou o irlandés John Sempel se notaron, e aínda que o grupo ten calidade, son xogadores fundamentais para aportar ese puntiño extra tal e como demostraron. Sen embargo, a cousa arrancou ben para os branquiazuis. Moi motivados, saíron cunha marcha máis co seu adversario. Xa no minuto 3, anotaron un golpe de castigo e conseguiron impoñer o ritmo de xogo neste treito inicial. Nese momento, cobrou protagonismo algo fundamental ao longo do partido, as expulsións. 10 minutos, cun home menos, quedaron os ingleses, o que aproveitou o Ferrol para dar un tirón no marcador. Ensaio, ensaio e transformación, campearon as distancias a 15-3. Unha vez que recuperaron efectivos, os de Vilagarcía acabaron ben o primeiro tempo. Aproveitaron imprecisións dos nosos para anotar un golpe e un ensaio e deixar un 15-11 no momento do tempo de lecer. Habitual charla do intermedio, refrescar as ideas e outros 40 minutos intensos por diante. De novo, Ferrol foi o que saiu máis enchufado. Como premio, un ensaio de Pepe Calvo tras unha bonita xogada. 20-11. Pero aí chegou o punto de inflexión. Por un lado, o empuxe dos ingleses se notou, pero, sobre todo, as expulsións que sufriron os branquiazuis e que lles foi imposible aguantar. Chegaron a estar 13-15 e ante un rival así se paga. Ata falta de 12 minutos estiveron por diante, pero os Arousans deron a volta, remontando e colocándose 20-22. Un marcador que a postre sería definitivo. Intentaron dar a réplica, pero non foi posible. Derrota a primeira do curso que queda suavizada polo feito de obter o punto bónus extra defensivo. Deste xeito, con 6 partidos disputados, os ingleses lideran a táboa con 28 puntos, 3 máis que os ferroláns, ambos equipos destacados. Esta xornada descanso para todos antes do comezo da segunda volta,
Pero iso non significa que o rugby se detenga en Ferrol, todo o contrario. Temos partidazo, e que froito das boas relacións entre o Ferrol e o Vigo, atas pistas da Malata chegará o Vigo Rugby Clube da máxima categoría nacional, para xogar un partido de liga, ademais, fronte ao Pozuelo. E con cousas en xogo, non só seguir metendo terra de por medio co descenso, senón que un triunfo ou un empate lle daría aos olívicos o pase á Copa do Rei por primeira vez na súa historia. Unha gran ocasión para que os afeccionados ao deporte do balón oval disfruten do máximo nivel nacional na nosa cidade, unha data onde os nosos paran para recuperar forzas. Abrimos agora bloque de auga, bloque de piscina. Falando de natación, dun trofeo importante que tivo lugar a pasada fin de semana, o Cidade da Coruña. Por suposto, representación local na cidade herculina dentro dun cartel con nadadores a termo e en conta. Un deles, o noso Marcos García, que foi o mellor nadador masculino na clasificación xeral, apuntando o seu bom momento de forma para o que está por chegar, máis ni menos cun campeonato de España e un campeonato galego neste mes de decembro. Nada mellor que preparar o que está por vir que con torneos de alto nivel. Xunto coas planificadas sesións de adestramento, a participación en citas deste tipo serve para afinar a posta a punto para unha recta final de decembro que reserva campeonatos moi importantes para os nadadores locais. Despois de competir en Narón, boa parte deles se desprazou máis aló da Ponte das Pías para tomar parte do trofeo Cidade da Coruña, que tivo lugar o sábado pasado na piscina do INEF, en Bastiagueiro. Por ali estiveron un número a ter moi en conta de primeiras espadas da natación galega, un total de 22 clubes con 274 deportistas en total. Entre o cartel, María Vilas, como paso previo a súa participación no Mundial en Piscina Curta de Doha, e, por suposto, representantes dos clubes locais, Natación Ferrol e Marina. Se tratou dun trofeo individual onde non se deu unha clasificación por equipos, así que, segundo a táboa fina, se decidirían os postos de honra en categoría masculina e feminina. Entre eles, triunfo ferrolán, gracias a Marcos García. O home do Natación Ferrol volveu a deixar claro na pileta que está en moi bo punto de forma, con 3 ouros nas probas de 50 volvoreta, 100 libres e 100 estilos. Un triplete con boas marcas que lle permitiu superar na táboa a Matthew McNanemy e Mario Cortés, ambos do Santolai asturiano. Ademais, no clube de Caranza destacaron Laura Santalla con 1 ouro en 100 braza e 2 pratas en 50 e 200 braza, e Nerea López, bronce en 100 estilos. Sen esquecer, un segundo lugar no relevo 4x50 libres mixto. No caso do Marina, bos postos de podium, especialmente entre eles, gracias a Luis Suárez, cun primeiro posto en 50 libre e un segundo en 100 libre, Tomás Manso, con dobrete de pratas en 200 e 100 volvoreta, e Alberto Fernández, que foi terceiro nos 50 e 100 volvoreta. Un balance positivo que fanden das dúas entidades ferrolás satisfeitas por como arrancaron as cousas neste treito inicial da tempada. Iso sí, o máis importante está aínda por chegar, e que o sprint final desta primeira parte do calendario non permite baixar o pistón. Esta será unha fin de semana máis tranquila, pero do 12 ao 14 de decembro chegará o Campeonato de España de Inverno en Sabadell, onde teremos aqueles que conseguiron as marcas mínimas. E 7 días despois, tempo para o Campeonato Galego de Inverno, onde haberá que prolongar o estado de forma. Será do 19 ao 21 na piscina de Santa Isabel, en Santiago de Compostela. Como podemos ver, datas intensas para a natación local que buscará demostrar en competición o duro traballo que levan facendo nas sesións de adestramento dende que arrancou a campaña 2014-2015. E non saímos da piscina, aínda que neste caso con balón de por medio. Falamos de waterpolo, dos equipos do Marina Ferrol que tiveron actividade esta pasada fin de semana. 3 deles, cun balance moi repartido ademais. Un triunfo, un empate e unha derrota na súa visita a Vigo para medirse con Náutico. Continúan progresando adecuadamente as ligas galegas de waterpolo nas súas diferentes franxas de idade, dende os máis pequenos ata os maiores. Dentro dun calendario de actividade intermitente, esta pasada semana tocou competición para 3 dos equipos do Marina Ferrol, para os absolutos de primeira, para os cadetes e para os infantís. As 3 expedicións se desplazaron ata Vigo para medir as súas forzas con Náutico e Olívico.
O balance que temos que facer, do máis variado. Houbo de todo, un triunfo, unha derrota e un empate. Arrancamos o repaso cos maiores, cos rapaces que intentan escalar posicións dentro da primeira categoría autonómica. Foron os que se levaron a maior alegría do día tras impoñerse os vigueses por 4 goles a 10. Os homes Andrei realizaron un partido moi serio, solventes atrás e con acerto diante, o que lles permitiu sumar uns puntos tan necesarios como agardados. De feito, son os primeiros 3 do curso, despois das 2 derrotas iniciais. Unha boa nova que recompensa o traballo da escadra absoluta do Marina. Agora, cunha semana de descanso por medio, intentará prolongar a racha, superar a outro rival na táboa, na súa visita a Pontevedra para pelexar contra un adversario que presenta o mesmo balance. Baixamos unha categoría, nos metemos nos cadetes que se están abonando os empates. Levan 2 nas 3 xornadas disputadas. Este último sabe moi ben, todo hai que dicilo, é que, segundo contan dende Vigo, os nosos equilibraron a balanza a falta de só 2 segundos para o remate do partido. Un 7-7 final que deixa aos ferroláns con 2 puntos na táboa. A vindeira cita está prevista tamén para a fin de semana do 12 e 13 con esa visita a Pontevedra. E rematamos co duelo máis desigual do día, co choque que mediu os infantís, e que se saldou cun triunfo claro e contundente do Vigo por 18-3. Neste caso, na auga estaban os 2 polos opostos da clasificación. Os olímpicos levan 4 de 4 e os ferroláns aínda non coñeceron a victoria nas 3 xornadas que disputaron ata o momento. Buscarán estrear o seu casilleiro na cita fixada para o 10 de xaneiro ante un Pontevedra que está na metade da táboa. Así que os partidos continuarán nas vindeiras semanas, e se iso lle engadimos as boas novas a nivel individual, completamos a actualidade do waterpolo ferrolán. Por exemplo, coa convocatoria do xogador Óscar Montes, nado no ano 2000, que foi seleccionado pola Federación Española para realizar un seguimiento personalizado dentro do Programa Nacional de Tecnificación. Foi nas instalacións do Centro de Alto Rendemento de San Cugat, en Barcelona, do pasado luns ata onte mesmo. O deportista local continuou coa súa progresión noutra experiencia a ter moi en conta. Agora repasamos o que deu de si unha nova xornada da Liga de Fútbol 8 femenino. Repasamos resultados e clasificación. Xa avanzamos. Os 2 primeiros que perderan a semana anterior, Mandía e Racing de Ferrol, nesta se reencontraron co triunfo. Vemos. No noso habitual apartado de breves, ración de resultados e de previsións. Resultados, victoria do Basquetmi Ferrol na división de honra B de baloncesto en Cabeira de Rodas. Previsións, unha que terá lugar mañá pola tarde no pabillón da Malata cun encontro internacional Galicia-Portugal de karate. Tras a derrota na xornada inaugural, o Abeconsa Basquetmi Ferrol colleu a directa. O equipo adestrado por Miguel Loureiro continúa pola senda dos triunfos e das sensacións positivas, esta vez con parada en Zamora. Por aquelas terras, os nosos lograron outra victoria máis tras superar o 3 cruces por 37-50. Non foi un dos duelos máis vistosos do Basquetmi, non sempre puido desarrollar o xogo que máis lle convén, pero tamén hai que saber adaptarse a este tipo de guións, e os brancos demostraron que o saben facer. A cousa arrancou cunha mixtura de erros e acertos que se repartiron en ambos bandos, deixando un 9-12 o término do primeiro cuarto. Tras a pausa, os ferroláns axustaron o seu ataque e iso se notou cun xogo máis fluido en campo contrario. A defensa mantivo o nivel, ampliando o colchón a 9 puntos camiño dos vestiarios. Era un deses partidos onde se tiña que traballar pouco a pouco, aumentando a diferenza paso a paso. Iso foi o que fixo o Basquetmi na reanudación, defendendo con solidez e marchando o cuarto final 15 puntos arriba. Unha vantaxe que un equipo forte como o departamental non pode deixar escapar. E non o fixo,
con tivo ben o último arreondo tres cruces, o que lle serviu para marchar do pabillón zamorán co triunfo no peto tras ese comentado 37-50 final. No apartado estadístico, a referencia ofensiva máis perigosa non fallou a súa cita. Pedro Paz, con 24 puntos, foi o máximo anotador do partido. Un encontro complicado que os homes de Loureiro souberon sacar adiante e que lles coloca cun balance de 3 victorias e unha derrota, onde se agardaba estar xusto antes do primeiro parón. E que a competición se toma un pequeno respiro dúas fines de semana. O regreso á competición está previsto para o día 20 de decembro, cunha visita ao Servigés Burgos. Será en terras burgalesas, onde o Basquetmi busque seguir coa racha e manténdose nos postos máis altos desta división de honra B. E de resultados pasamos a unha previsión para dentro de só unhas horas. O karate continúa moi presente no calendario deportivo da nosa cidade. Se o pasado domingo era o turno do Open Cidade de Ferrol, cun notable éxito de nivel e de participación, mañá sábado temos outra cita a ter en conta. Se trata do primeiro encontro internacional Galicia-Portugal, que terá lugar no pabillón da Malata ao longo de toda a tarde. Competición de kata e kumite, como é habitual, tanto no cadro masculino como no feminino. Unha cita organizada pola Federación Galega de Karate, a Secretaría Xeral para o Deporte, que conta co patrocinio do Concello de Ferrol. Casi un centenar de deportistas están chamados a participar, a gran maioría procedentes de clubes autonómicos, pero tamén 14 karatecas que formarán coa selección portuguesa. Por suposto, temos que salientar a presenza dos homes e mulleres de Ferrol e a súa comarca. 10 clubes deixarán a súa pisada, cun total de 37 deportistas nos tatamis. Unha nova mostra da cantidade de practicantes que se dedican a esta arte marcial nesta esquina do mapa. Cantidade e calidade, porque é habitual velos nos postos altos, por suposto, a nivel galego, pero tamén se ampliamos o foco a un nivel nacional. A cita promete e é novedosa polo formato, pese a estrearse no calendario como tal. Confía en consolidarse como outra competición máis que motive e ilusione os karatecas. Mañá pola tarde, no pabillón da Malata, outra opción dentro do menú deportivo desta fin de semana. Estamos en vísperas dunha ponte que xa para algún comezou, e iso tamén se nota nas competicións, con varios equipos da nosa cidade os que lles toca descansar. Pese a todo, a xenda deportiva da fin de semana que repasamos. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick of sight without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. A wounds we not a different story. And this time I'm mistaken for letting you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head scream what we haven't fun yet. Yeah, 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 no, no. Yeah, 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 no, no. It's not like you didn't know that I said I love you and I swear I still do. It must have been... Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, xe venres día 5 de decembro. Nos voltamos non o luns, como é habitual, senón o vindeiro venres, que é festivo e nos toca descansar esta xornada de luns. O venres repasamos todo o que eu decía fin de semana, semana, en fin, falamos de deporte aquí en Televisión de Ferrol. Lembren tamén www.tvferrol.es co enlace para emisión online, o canle de YouTube para repasar este e outros programas da casa e, por suposto, o perfil de Facebook para estar informado das últimas novidades. Nos regresamos. O venres, pase unha feliz fin de semana, unha feliz ponte. Adeus.